co que se conmemora, como saben, o décimo aniversario da declaración da muralla, como ven, patrimonio da humanidade. E xunto coa muralla son protagonistas nun caso a Costa Lucense e noutro o Río Miño. No primeiro caso, o organismo provincial estreou unha aula barco móvil que é pioneira en España e leva o nome Muralla de Lugo. Con forma de barco pesqueiro, percorrerá as principais eh, cidades españolas e promocionará a provincia luguesa e os nosos produtos autóctonos en diversas feiras de turismo. Era un momento en el que el secretario de Estado de Cooperación Territorial procedía a votadura oficial de este barco tan especial, bautizado con nombre Muralla de Lugo, un padriño de honra para una embarcación que percorrerá las estadas de toda a geografía española promocionando a provincia de Lugo. Trata de buscar y vender como producto turístico de calidad todo lo que en sí se contiene en la provincia de Lugo y de alguna forma trasladar al conjunto de España y fuera de España que este territorio es un territorio que merece la pena conocer. porque é un territorio non solamente con presente, sino fundamentalmente con futuro. Esta aula turístico medioambiental móvil con forma de barco está dotada no seu interior con ordenadores, todo tipo de información medioambiental, e mobiliario e material náutico doado de balde polas Confradías de Pesca da Mariña e o Concello de Viveiro. Una maravillosa idea para decir o que a nosa provincia, nun barco, nun barco que leva o nome da Muralla de Lugo eh, a nosa provincia ten mar, eh, a nosa provincia ten unhas paisaxes maravillosas. Logo, hasta fai pouco, parece que non tiña costa, pois parecenos nos ben, non? A parte que, que a parte de promocionar o que é a Mariña Lucense, pois tamén se pois, promociona a Muralla, non? Que decía José Ramón, que era un nexo de unión entre, entre o que é a toda a provincia de Lugo, pois pues a min párceme moi correcta, esperemos que teña telo pues, de no concello pois dentro dun pouco, Que suba pola Ponta Nova polo eo navegando. En Fozo o acto foi moi especial, desde 1989 data na que se botou o último barco construído por un asteleiro do pobo, non se vivía momentos como este. E hoxe pues, vemos como volveu a botella outra vez a proa deste barco e para facer algo pois pues, eu creo que tamén importante é unha función que realmente é necesario na nosa provincia, non dar a conocer que este barco representa a algo de mar, non? Efectivamente, representa o mar de Lugo. Lugo ten ese mar tan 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 bravo ás veces e tan dulce en outras ocasións, o mar Cantábrico. Este barco engádese as tres aulas da natureza que a Deputación está a poñer en marcha en Folgoso do Courel, Guitiri de Afonsagrada, dentro do programa medioambiental Lugo 2. Pero, como dicíamos, non só o mar foi o protagonista estes días para promocionar a muralla, senón tamén o río. A partir do 5 de xullo e ata o 22, Lugo Teando ofrecerá unha diversidade de actividades acuáticas no miño para disfrutar do río como a nunca antes se vira en Lugo. Desde a banana acuática, o mergullo, ata o wakeboard, entre outras moitas actividades novidosas e divertidas. Sen dúbida, unha gran oportunidade para pasar un día inolvidable. Vexan. Non é o mar, pero como as fora. Estes monitores serán os encargados de dar vida ao miño a través de orixinais actividades acuáticas que desenvolverán nos robles dirixidas a todos os públicos independentemente da súa idade. Pois mira, actividades e seguridades, non? Pero a media actividades son catro. Entón, por exemplo, para a xente adulta e para os rapaces entre 11 e 15 anos temos, por exemplo, unha das que temos é o Padre Surf que están aquí os rapaces practicándola, que, pois, que son paseos polo, polo río, con estas tablas, non sabes? Son unhas tablas moi estables, entón podes en, na playa podes ir con elas e aquí no río pois, pues, faz paseos, é moi divertido, moi saludable. E remando máis ou menos con angulación, como teño o brazo posto agora, ir cambiando cada tres, cuatro remadas, cambiando de lado, eh, pasear. Os máis pequenos tamén poderán practicar o equilibrio camiñando sobre a auga dentro destas de inmensas bolas acuáticas. Pero bueno, é eh, unha cosa moi divertida, en realidad parece moi atlética porque sales dai o que xa che digo como se si estiveras meñorando no gimnasio Para os máis maiores tamén haberá un sinfín de posibilidades Esta é unha exhibición do wakeboard unha combinación entre esquí acuático e snowboard co que ademais se poderá aprender a facer saltos e acrobacias no río pero ainda hai máis Outras actividades que temos son estes aparatos que se chaman scooters de mar que son pues eso, para andar polo agua a unha velocidade, sabes, ¿no? polo agua podes bucear hasta 40 metros, no río non é o caso, pero bueno, podes ir buceando, podes ir por, a, arriba da, da orilla, é unha, é unha maravilla. Por tan só 5 euros gozarás da práctica de varias destas actividades fluviais durante toda a mañá ou toda a tarde. Pois pues con cinco euros, pois pues mira, poden facer eh, eh, as catro actividades, eh, esto, o pádel, as bolas eh, e a banana acuática, é dicir, un paseo, pois pues é unha banana, banana hinchable polo, polo río. Lugoteando, que foi presentado o xoves polo presidente da Deputación e o alcalde, a unha a promoción da muralla e o redescubrimento do río, dous dos principais anéis que marcan o desenvolvemento histórico e económico na cidade. Hai quen non quixo perder a oportunidade de estrear alguna destas actividades. É unha forma tamén de que a xente coñezca o río de outra maneira e que veña, pois eso, son dúas semanas e que a xente disfrute estas dúas semanas do, do, do río. Se queres lugotear, o prazo de inscripción xa está aberto. Todos os interesados poden facer a súa inscripción a través das páxinas web da Deputación e do Concello de Lugo. A programación inclúe, ademais, os días 9 e 16 de xullo, a modalidade ligoteando, paseos en catamarán amenizados con música chill-out e con cea romántica no restaurante O Robles. O prezo por persoa é de 25 euros. O saneamento dos núcleos rurais é unha prioridade á hora de mellorar as condicións de vida dos veciños. No Concello de Lugo estánse a cometer obras de renovación e de abastecemento como o proxecto presentado esta mesma semana en Bosende. Neste caso, a Deputación pon a disposición do organismo local os terreos nos que se instalará un colector e permitirá o paso aos colectores xerais. Unha parte da parroquia de Bosende xa conta con rede de abastecemento e agora. Estou tan a que as augas verten ao río Rato tamén terá este servizo. Este momento temos unha fosa séptica que vai fatal e me interesa moitísimo, pero moitísimo. O proxecto que xa está contratado foi presentado esta semana aos veciños polo alcalde, que en estivo acompañado por técnicos para resolver todas as dúbidas. Esta iniciativa forma parte da aposta por unha auga de calidade en todo o termo municipal. Esta é unha opción que tomamos neste equipo de goberno, e por iso o saneamento integral da cidade e por iso a nova traída de augas. Pense vostede que se invertiron moitos miles de millóns das antiguas pesetas, moitos millóns de euros no saneamento. Lugo vai ter unha nova depuradora, ten unha nova potabilizadora e esta é unha aposta clara polo futuro eh, da cidade e da zona rural. No caso de Voxende, a Deputación tamén fai a súa aportación e pon a disposición de Concello unha finca de 350 metros no que se instalará un colector. Tamén para levar a través do das fincas que son tamén propiedade da Diputación, pois este saneamento ao río Rato e máis aos coletores do Miño. É unha maneira tamén de aforrar unha inversión levando os coletores da cidade. Os que mellor coñecen os beneficios son os veciños que xa disfrutan deste de servicio. É unha continuación de algo que xa se iniciou hace dos años e a verdade é que na outra fase a xente está encantada. É es unha forma de, pues eso, de, de eliminar os vertidos que, que, que caen ao río, de contaminar as aguas e despois que incluso os terrenos se revalorizan al tener saneamento y agua corriente. Para el pueblo es muy beneficioso y para las fincas igual, porque hoy el día de mañana que alguien quiera obrar, sabes que ya tienes agua limpia y tu pozo ya para meter el agua sucia. A obra de abastecemento de Bosende de Abaixo supón un investimento de 227.000 euros, que se financiarán co Fondo Estatal de Investimento Local do Goberno Central.